Bueno, Manu, dinos un pouco como foi esta primeira experiencia co Teatro de Bairrañada. Moi ben, a verdade o pasamos pipa, foi o primeiro ano que tanto eu como varios dos meus compañeros practicábamos e unha experiencia super recomendable. Non fixemos un grupo moi numeroso, así que a xente que puidera vir hoxe a vernos, que se anime para o ano que ven, que necesitamos multitud para facer cousas máis grandes aínda. É que houve nervios ou estaba todo controlado? Home, sí, moitos nervios porque tamén era a primeira vez e tal, pero bueno, unha vez que sales xa se te olvida un pouco todo. Bueno, pues ahora nada, a disfrutar de esta parte que nos queda. Moi ben, gracias, Dani. Bueno, estamos con Lupe e con Emilio do Grupo de Teatro de Bairrañada e queremos coñecer as súas primeiras opinións sobre esta estrea mundial que tivemos hoxe. Bueno, eu, pola miña parte, decir que empaparse desto é como vivir 6 vidas e disfrutalas todas. Hai que probalo, non teño palabras para poderlo describir, hai que probalo e animo todo o mundo que queira que veña a probalo e o que non veña a probalo que veña a participar desde outro lado, a disfrutalo. A mí encantoume a experiencia, estaba moi nerviosa, pero unha vez que estaba ali cos meus compañeiros, a súa alegría contaxoume todo moi ben. Animo a todo o mundo que venga a Bairrañala a probar que son moi cariñosos e moi atentos. Moitas gracias a vos, que sin vos non podemos facer nada, así que moitas gracias. Bueno, estamos con unha parte do elenco da Escola Municipal de Teatro de Moneche e queremos preguntarvos como foi a estrea de hoxe, como viviste? Pois moi guai, a verdad que a sensación de ver todo o público emocionado, ríndose cas nosas bromas, cos nosos chistes, foi moi guai. Por aí? Moi ben, a verdad que había moita máis xente da que esperábamos, a xente con moitas ganas de pasalo ben e é moi importante pois tamén ver outra escola de teatro e compartir experiencias. Moi nervioso, eu, por exemplo, era a primeira vez que fago teatro e tal, pero moi ben, a acollida dá gusto cando a xente se interesa polo que facemos as pequenas escolas. Bueno, moi ben, como vedes estos intercambios aquí con outras entidades para poder, bueno, compartir un pouco como decíades, ¿no? Moi ben, hai que volver a repetir. Unha experiencia moi bonita. Iso é mellor porque estás con outra xente, compartes inquietudes, nervios, tal. De paso, pois tamén aprendes, porque de todo se aprende. É unha experiencia onde todos estamos no mismo sitio, entonces moi gratificante. Sí, a ver, me parece unha oportunidade bastante guai para poder intercambiar experiencias con outra gente, con outros grupos de teatro. Por exemplo, para mí es mi primer año que estoy involucrado en algo del estilo y pues agradece poder conocer a gente que tamén. Bueno, pues que saibades que nos dende Bairrañada meu estamos super agradecidas e agradecidos de que viñerades hoxe aquí. Moitas gracias por estrear aquí. Bueno, non sei se estreabades hoxe ou era, bueno, pues espectacular, entonces. Moitas gracias e hasta a próxima, que esperemos que non seña última. Gracias a vos por invitarnos a vir. A vos a casa, cando que irades. Grazas. Bueno, que tal? Que vos pareceu a obra? Ai, pasámolo moi ben, sí, rímonos moito. Moitísimo. Eu non vía das lágrimas, Caíñas vaguas e caravais, oh Dios mío. Sí, foi moi gracioso, a mí encantoume. Viñades a ver algún dos grupos ou os dous? Ou... Viñamos a ver o de Sedes, sí, non? O de Sedes, porque temos dous amigos facendo a obra. Sí. Manel e Manu e David. E que, como os bichedes? Moi ben, Fano genial. Sí. En plan, eu pensei que o señor piñase trabar ou algo por estar nerviosos ou algo, pero a verdad que non, o sea, en plan, saliu bastante fluido, a verdad. É que eu pensei que iban a poñerse nerviosos porque íbanos a ver a nós, e non, fixeronos genial. Moi ben, a verdad. E todos o fixeron genial, foi moi gracioso. Pero, bueno, esperando xa a próxima estrea ou que? Non, é que nós queremos vir o ano que ven. Non agandedes o ano que ven, que podes vir a este si queredes. Pero non, é que eu teño que opositar, non podo. Pero o ano que ven vimos. Temos outro por aí tamén que quere vir, Moi así ben. que Perfecto e moita sorte coa praza, entón. Grazas. Hola, bueno, que tal? Estamos aquí con espectadores do espectáculo de hoxe. A ver que tal, bueno, cal foi a vosa opinión do que vichedes hoxe? Gustouvos, repetiríades? Repetiríamos sin problema, claro, estuvo genial. Sí, moi ben, moi animado todo, rimos moito, xa moi ben. Bueno, que vos pareceu? Actores que empezaban hoxe por primeira vez o seu primeiro espectáculo. Como os bichedes? Moi tranquilos, fixeron genial. Moi soltos, ademais. Sí, como se foran profesionais. Sí. Vímolos moi ben. Bueno, nada, recomendaríades a xente vir a Sedes a ver teatro? Sí, sin duda. Recomendadísimo. Sí. Bueno, pues moitas gracias.
Bueno, que tal? Que che pareceu o espectáculo? Foi, a verdade que a palabra de espectáculo vaille perfecto que vimos hoxe, porque esta xente son artistas dos pés á cabeza. A verdade que sí, estiveron estupendos. A que viñas a ver en concreto? A ver, viña ver a primeira obra de Plasma Solar, pero foi unha sorpresa as dúas e quedamos encantados desta obra de teatro, desta asociación cultural que está desmontando aquí e que fai pasar a xente tamén e sobre todo que saian estos artistas que van ser coñecidos en Hollywood, Bollywood e de aí para arriba, Bueno, pues moitas gracias por vir e nos vemos na próxima estrea desta xente. Na próxima estrea vamos ser os primeiros que estamos aquí abrindo todo e sobre todo moito arte e moitas gracias a xente que organiza todo isto para que se fan estas cousas. Gracias a vos por vir. Veña.